os orzamentos da Xunta no 2024, entón vai vos a dirixir a palabra a Suso, María e rematará a Noa. Bueno, como para variar. Ben, son outra vez unhas emendas aos orzamentos, non? Permitidme que fale basicamente de sanidade, porque para máis cousas teñen mellores luces estas dúas. E entón, son, parecen que repetitivos, pero que os problemas, cando existen, non desaparecen só. E aquí a realidade é que unha e outra vez se está negando a solución a problemas de Valdeorras. Chegas a indignarte cando hai cousas que son incomprensibles, como por exemplo, a base do 061, cando incluso vai menos de 3 meses, en que non sei se foi o mes pasado ou anterior, se votou unha moción por maioría, por unanimidade, hasta o propio Partido Popular recoñece que é preciso unha base do 061 medicalizada en Valdeorras, que chegan a Compostela e néganse. O sea, realmente, ou que son os sectarios que non teñen máis razón de ser que un propio sectarismo sin cerebro ningún, ou que Valdeorras non lles importa. Pero non ten sentido, o sea, realmente, que se neguen a iso, despois de que foi aprobado por unanimidade no Concello, votando a favor hasta o Partido Popular, e que se neguen e sistemáticamente se opoñen, non ten sentido. Que sistemáticamente se volvan a opoñer a unidade de neumoloxía. Que non pedimos barbaridades, que cando pedimos radioloxía e neumoloxía teñen que ir xuntas, non hai neumoloxía sin radioloxía. Que somos xente lóxica, pero esta tropa, realmente, é que xa non sabes que facer con eles, non sabes que facer con eles, se facer sentadas, se queimar rodas ou que facer, pero que non ten sentido ningún, non estamos pedindo, non sei, cámaras hiperbáricas para Valdeorras por se alguén se toxica como óxido de carbono, estamos pedindo cousas normais, e sistemáticamente están sendo rexeitadas, estamos pedindo, bueno, radiólogos, estamos pedindo unha unidade de neumoloxía, ou basicamente que se potente neumoloxía, son xa comarca que ten máis enfermos de silicosis ou de neumoconiosis de todo o estado. Non estou a falar da provincia de Ourense, nin de Galicia, estou a falar de todo o estado español. E aquí, si, sí, de vez en cando ven un neumólogo a pasar visita, ou acaso hai unha integrado en medicina interna. Somos comarcas ou somos unha distrito sanitario que gábanse moito de ter un lado. Unha hospitalización a domicilio precisa algo máis que un médico e unha enfermeira e un coche. Eso che dá para ter de luns a vendres unha persona polas mañás que vai a ver, oxe, un pueblo que haya pois en Vilariño, ou despois mañá vai a Lardeira e pasa, pero non dá. Esos osados en calquer lugar de Galicia son mañá e tarde, os 7 días a semana, e ao mellor os fin de semana podes ocupar deles un PAC ou os servicios urxentes. Aquí non teñen nada, están a disimular facendo con eso. Entón, basicamente, pois non vos vou ler cales son, pero porque seguramente ustedes, pero é realmente como alucinante. De verdad que dan medo. Dan medo non, dan verdadeiro pánico, son unos terroristas. E así isto sí que é terrorismo. Terrorismo comarca. Nada máis, paso yo a María, ¿no? A María, que está aí ahora. Vou ser breve, que creo que é interesante hoxe que fale no a Presas, que temos a sorte de ter hoxe aquí a deputada que máis sabe do orzamento da Xunta de Galicia, que ademais é diputada que bueno, se ocupa sobre todo da nosa comarca, entón encantadísimas de ter hoxe aquí a Noa Presas, que seguro que vos vais facer un relato importante de como está a ser este debate orzamentario. Teño que dicir pola miña banda que estou contenta porque me consta que van a ser a última vez que teñamos que presentar enmendas os orzamentos da Xunta de Galiza en moito tempo, porque teño a certeza de que o ano que ven por fin vai a haber unha mudanza no goberno da Xunta e vamos a poder levar adiante moitas destas cuestións e outras, non, que o Partido Popular se ten negado sistemáticamente a afrontar. Como dicía Suso, e un goberno pormenorizado das emendas, porque as redes, se non vos damos copia, son bastante reiterativas. Son reiterativas cos anos anteriores, porque efectivamente a Xunta aplica o seu rodillo ano tras ano e vota en bloque que non a todas as emendas que presentamos os grupos da oposición. Só quero falar dunha emenda en concreto, que atinxe neste caso o Concello da Rúa, e que é relativa ao noso centro de saúde, que a Xunta de Galiza se encargou, unha vez máis, de vir aquí a anunciar unha obra que non está refrendada polo que din os orzamentos da Xunta. E creo que quede claro, eles levan 4 anos, antes tamén, non? Pero nestes últimos 4 anos, votando en contra dunha emenda que o BNG presenta de forma reiterativa para que se execute por fin o centro de saúde de la Rúa, o Conselleiro de Sanidade, ademais, se dedicou a facer campaña electoral bastante luxa
con esta cuestión, mentindo descaradamente, además, utilizando un tema en el que eles son conscientes de que teñen votado contra de forma, como digo, reiterada. Nos volvemos a presentar esta enmienda por un motivo. Este ano, o Centro de Saúde da Rúa volve a aparecer máis unha vez na memoria dos orzamentos, é verdade que aí aparece referenciado, pero si vamos aos investimentos reais, non hai ningún investimento específico, singularizado, para este Centro de Saúde. Nos pedimos que apareza singularizado ese investimento, igual que aparece en outros centros de saúde, outros centros hospitalarios, etc., porque consideramos que a Rúa merece, temos a certeza de que se non tuvera habido un cambio no goberno municipal da Rúa, con toda probabilidade, ese orzamento sí que aparecería singularizado. E a única referencia que temos a todo agora por parte da Xunta de Galicia desde que foi a investidura dos gobernos municipais foi, primeiro, que non contestaron a unha solicitude de reunión, que foi o primeiro que fixo este que fala, co Consello de Sanidade, en cuanto, bueno, atinximos a Alcaldía da Rúa para ver en que punto se encontraba esta cuestión, e segundo, que como sabedes, en sempre campaña electoral presentaron unha solicitude de licencia municipal para executar esas obras, unha solicitude de licencia que deixaron caducar sin poñer en práctica. Comunicamos tamén por parte do Concello co Servas para que pusieran en marcha a licencia, non tuvemos contestación e esa licencia neste momento caducou. O Centro de Saúde é unha demanda da Rúa de fai 20 anos, é unha demanda xusta, é unha demanda necesaria, desde logo, desde a DNA, pues, seguiremos apostando por esta cuestión.